ten que gustarche moito para dedicarte ao mar. Eso calquera mariñeiro, calquera profesional do mar cho dirá. Sí que me ocorreron cousas no mar e na miña profesión, como sempre ocurren, bastante duras a veces e moi satisfactorias en outras. Como cando foi que asistimos ao mar Egeo en Coruña, cando quedou embarrancado na Torre de Hércules, contuvemos a mancha de petróleo que había, evitamos pois, que fora máis todo aquilo. Bea, desde pequena, viviu a miña profesión pois, como unha rapaza que creceu cerca do mar, en Vigo, por verme a min nos barcos, ela subiu aos barcos, é algo que se leva dentro, que cando vives cerca do mar, pois se entra o mar, é algo especial. E o que teño que destacar de Bea é a súa capacidade de superación. Bea pode aportarlle á política galega unha pizca máis de honradez, de sentimento propio de Galicia e, sobre todo, de personalidade política galega.